Bueno, moi bons días a todos e a todas e moitísimas grazas pola vosa presenza un venres máis a unha roda de prensa que coincide un venres de mediados de mes no que se vai a celebrar un pleno extraordinario do que darei conta ao remate desta roda de prensa como punto de orde do día do contido, pero que basicamente que é para aprobar esa inxección de recursos municipalistas extraordinariamente importante para os concellos de menos de 50.000 habitantes. E hoxe na Xunta de Goberno mobilizamos 2,5 millóns de euros en materia de xuventude, eficiencia enerxética e investimentos en concellos. En concreto, 50.000 euros para o programa O Teu Espazo Xuvenil, 85.000 euros para instalacións fotovoltaicas no Parque de Maquinaria, 385.000 euros para instalacións aerotérmicas do Concello da Cañiza e Illa de Arousa e 1 millón de euros para a estrada Amoedo-Os Valos, no Concello de Pazos de Borbén, finalizado así xa o bloqueo durante 5 meses protagonizado polo Concello. E, fora tamén dos asuntos da orde do día, pois quero informarmos dun novo proxecto que imos a poñer en marcha para o que nos acaban de conceder unha axuda europeo, máis Rueiro, que conta cun orzamento de 1,5 millóns de euros. E xa digo, no que respecta ao pleno extraordinario, vamos a realizar unha modificación de crédito de 43 millóns de euros para financiar os plans que anunciamos a semana pasada. O plan extra, dotado con 35 millóns de euros, e o plan de infraestructuras deportivas, dotado con 8 millóns de euros, e tamén nese pleno vamos a aprobar as bases dos mesmos plans. E comezamos falando de xuventude, que, como sabedes, é unha das pedras angulares deste goberno provincial. Non hai máis que ver estes días, ou comprobastes cando cestes a esta sala de prensa, esa exposición de fotografías que hai no vestíbulo no Pazo Provincial, as obras de pintura que hai no edificio Castelao, ou mesmo onte, pois nese encontro cultural de Pontevedra literaria que poñíamos en marcha por primeira vez. Ben, pois hoxe, na Xunta de Goberno que acabamos de celebrar, aprobamos o reparto de máis de 50.000 euros entre 23 concellos da provincia para o programa O Teu Espazo Xuvenil. Como recordaredes, este programa está destinado para os concellos de menos de 20.000 habitantes para que poidan financiar o equipamento de locais municipais destinados á mocidade. Cada concello vai recibir axudas que oscilan entre os 1.500 e os máis de 4.000 euros para proxectos que van a mobilizar en total máis de 70.000 euros. E con estes fondos van poder subvencionar desde a adquisición de equipamentos ata outro material inventariable que contribúa á mellora da dotación e equipamentos dos locais xuvenis. En resumo, que seguimos día tras día cumprindo con ese compromiso que, como dicía, pois é de situar a mocidade nun dos elementos claves de transformación da nosa provincia. E de xuventude pasamos a eficiencia enerxética, porque aprobamos a aceptación da concesión dunha xuventude do INEGA, o Instituto Enerxético de Galicia, para proceder á instalación de paneis fotovoltaicos no Parque de Maquinaria, no novo Parque de Maquinaria situado no polígono Barromés, un proxecto que ascende a 85.000 euros. Aquí hai fondos europeos, hai unha chega europea, e o INEGA vai aportar o 60%, é dicir, 50.000 euros, e a Diputación o 40% restante, uns 35.000 euros. E aquí o noso obxectivo claro é o de deixar de empregar combustibles fósiles para a produción eléctrica de todo o que se necesita no Parque de Maquinaria, o que nos vai a permitir un importante aforro enerxético e tamén minimizar a pegada de CO2. E que imos a facer exactamente? Pois vanse colocar placas fotovoltaicas de autoconsumo cunha potencia de 97 kW, así como tamén todos os complementos necesarios que se necesitan para o perfecto funcionamento da mesma. E camiñamos con proxectos como este cara a unha provincia máis sostible mediante o emprego de fontes de enerxía renovable, porque non hai dúbida de que temos un compromiso irrenunciable co medio ambiente e iniciativas como estas son fundamentais para garantir que esta provincia siga sendo un referente verde. E seguimos falando de eficiencia enerxética.
En este caso, aprobamos o proxecto para dotar os edificios dos concellos da Cañiza e Illa de Arousa de instalacións xeotérmicas sostibles cun orzamento de 385.000 euros. Estas actuacións tamén contan cunha axuda europea, neste caso no programa dos 5.000 de 350.000 euros e o resto das aportacións por vais a repartir entre a Diputación e os concellos beneficiarios. No caso da Cañiza, o orzamento total será de 215.000 euros, a actuación vai se realizar na Casa do Concello e vai a consistir en sustituir a caldeira de gasoil por un sistema de xeotermia, tamén a sustitución dos radiadores para colocar unhos máis modernos. E no caso de Illa de Arousa, cun orzamento de 170.000 euros, vaise a traballar no centro sociocultural situado no complexo das casas modernistas. Vaise a instalar unha bomba de calor xeotérmica para a calefacción e a refrigeración, así como tamén unha rede de distribución térmica para ambos edificios. En definitiva, estamos no caso anterior das placas fotovoltaicas do parque de maquinaria, son pasos máis e firmes de cara a reducir a pegada enerxética da provincia. É un paso, ademais, que damos da man dos concellos, implantando medidas de eficiencia enerxética que contribúen ao desenvolvemento económico sostible local. E remato a Xunta nos asuntos referentes á Xunta do Goberno falando de investimentos en infraestructuras, neste caso de titularidade provincial, pero esta, pois a verdade é que levaba tempo querendo anunciar, porque hoxe puidemos aprobar por fin o esperado convenio para mellorar a estrada a Muedos Valos, no Concello de Pazos de Borbén, e para que destinamos case 1 millón de euros. E facémolo en cuestión de días, unha vez recibida a aprobación do convenio por parte do Concello, que o fixo nun pleno extraordinario. Como sabedes, a principios deste mes, neste Concello celebrouse un pleno extraordinario no que aprobou este convenio, desbloqueando así unha situación que viñamos a vivir durante máis de 5 meses e que facía perigrar este importante investimento, 1 millón de euros. Insisto nesta contía, porque era unha contía que podía ir para outro calquera concello da provincia que non puxera tantos problemas. E o tempo dá e quita razóns. Demostrouse finalmente que o convenio debía ser aprobado polo Concello, que as múltiples razóns esgrimidas polo Goberno municipal para bloquear durante 5 meses isto, pois que carecían de todo fundamento, que se tardou máis de 5 meses en facer algo que outros concellos fan en cuestión de días, e demostrouse tamén o compromiso da Diputación con Pazos, cos veciños e, sobre todo, que cumplimos a palabra dada. Esta actuación na estrada Muedos Valos vai a ser financiada ao 100% polo Concello, salvo, como nestos casos habituais, onde hai a necesidade de poñer terreos a disposición e requiren expropiacións ou similares, pois corre por conta das administracións locais dos concellos. En este caso, vanse a destinar 40.000 euros para o que ten que ver con expropiacións. E o obxectivo desta actuación pois vai pasar por ampliar a sección da estrada, dotándoa de carrís máis anchos e de beiras rúas, melloras puntuais do trazado, toda a parte de recollida de augas pluviais, a renovación da capa da rodadura e tamén unha nova sinalización tanto vertical como horizontal. E para rematar, unha reflexión. Eu lamento que se perdera un tempo valiosísimo, sobre todo para os veciños que eran conscientes, igual que nós, da necesidade de mellorar esta estrada. Este 18 de outubro ben puido ser calquera día do mes de xuño ou de maio. Estamos a falar da aprobación dun convenio que, se houber axilidade por parte do Concello, pois estaríamos falando, xa digo hoxe, pois do que podría ser o inicio das obras. Pero máis vale tarde ca nunca, e desto pois tamén eu creo que é unha lección da que o Concello pois debe aprender e, por suposto, nós volvemos a querer restablecer
a lealdade e a colaboración co Concello de Pazos de Borbén se o ten a ben para futuras actuacións. E xa fora dos asuntos de fora do goberno, como vos anunciaba antes, dun novo proxecto que se denomina Mais Rueiro. Trátase dunha iniciativa que conta cun orzamento de 1,5 millóns de euros co que queremos transformar digitalmente e modernizar o padrón municipal mediante a elaboración dun censo de vivendas en 59 concellos da provincia. E o que queremos é con este proxecto máis rueiro que cada concello conte cunha base de datos de vivendas que estará, ademais, unificada a nivel estatal e que permitirá xeolocalizalas. E para facelo, imos a crear unha numeración digital das vivendas para que cada un dos seus concellos poida xestionar este rueiro, de aí o seu rueiro, de aí a denominación deste programa e así mantelo actualizado. Temos que dicir que os fondos Next Generation cobren o 100% da financiación necesaria para este proxecto e aquí vamos a dar resposta a unha demanda histórica municipal, sobre todo en municipios pequenos. Así que sentímonos moi orgullosos desta solución tecnolóxica actual, innovadora e amigable, sen dúbida algunha, que nos vai a permitir seguir dando pasos e avanzando cara á modernización da administración pública para converter a provincia de Pontevedra nun territorio aínda máis digital do que xa é. E remato falando do pleno extraordinario, que terá lugar ás 12:30 da mañán, onde vamos, en primeiro lugar, a aprobar unha modificación de crédito de 43 millóns de euros que servirá para financiar o Plan Provincia Extraordinaria, coñecido como Plan Extra, con 43 millóns de euros, e o Plan de Infraestructuras Deportivas dotado con 8 millóns de euros. E, a maiores, aprobaremos as bases dos dous plans, que son dous plans estratégicos que van dotar os concellos de menos de 50.000 habitantes da maior cantidade de recursos da historia nun só ano, que, se temos en conta o máis provincia, ascende a máis de 90 millóns de euros. E imos polo miúdo. O Plan Provincia Extraordinaria, Plan Extra, está dotado con 35 millóns de euros, servirá para financiar proxectos estratégicos por concurrencia competitiva. En función da súa poboación, cada concello recibirá entre medio millón de euros e 1,1 millón de euros e tamén en función da poboación a cofinanciación vai entre o 15% e o 30%. Os fondos poderánse destinar a humanizacións de espazos públicos, construcións ou melloras de infraestructuras ou fomentar a recollida separada de residuos domésticos en cumprimento da Lei de Residuos e da implantación do 5º contedor marrón. O plazo de presentación vai a ser de un mes desde a publicación das bases no boletín oficial da provincia. E mentras que o segundo Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas está dotado con 8 millóns de euros, se van a poder mercar terreos, adquirir material deportivo, construir novas instalacións, modernizar as xa existentes, e aí vai haber no reparto dos fondos un criterio fixo e un variable. Un criterio fixo donde cada concello vai ter un punto de partida de 75.000 euros. O deste ano era de 20.000. E o restante se vai a facer o reparto en función da poboación de cada concello. Cada concello vai a poder presentar máis dun proxecto e van a ter os 59 concellos de menos de 50.000 habitantes un prazo de 3 meses desde a publicación do boletín oficial para presentarse a estas axudas. E, ademais, nos dous plans vamos a volver a incluir o criterio de reto demográfico que favorece os concellos que sofren despoboamento e é tamén compatible con outros plans da Diputación ou doutras administracións, porque aquí, ata non fai moito, había a inclusión da que se denominaba unha cláusula antixunta, que é se unha administración local, un concello, recibía fondos da Xunta, por exemplo, pois lle penalizaba e perdía os fondos que era da Diputación. Por lo tanto, aquí nos vamos a topar con moitos proxectos que van a ser financiados ao 100% pola Diputación. E nunca antes se fixo unha aposta así polos investimentos municipalistas nun só ano. Nunca.
É un punto de inflexión no financiamento municipal, no momento no que os concellos o necesitan e a Diputación de novo cumpre. E quero agradecer, e facelo de feito de modo público, as mostras de recoñecemento amosadas por todos os alcaldes e alcaldesas da provincia, de todas as cores que celebran esta inxección inédita de recursos para os concellos da provincia. Así que agradezo moito as súas palabras e as mostras de consideración amosadas neste tempo. E creo que todos estes plans desculpan a existencia, tenden pontes cos concellos, tenden pontes cos cidadáns e tamén superan as barreiras ideolóxicas que algunhas veces poida haber. En relación co pleno, temos asistido a outros plenos onde a oposición, por bases similares como poden ser a do máis provincia ou a modificación de crédito do primeiro plan extraordinario de infraestructuras deportivas, non votou a favor. Eu creo que no que se refire tanto a este plan extra como o segundo plan de infraestructuras deportivas, pois sería chamativo que a oposición votara algo distinto ao consenso dos alcaldes, pero o veremos no momento da votación neste pleno que vamos a celebrar. E pola miña parte, nada máis, e quedo a expensas de calquera pregunta ou cuestión que queirades formular. Bueno, pois tedes que entender que un pleno extraordinario para un tema extraordinario é onde queremos poñer a disposición canto antes os recursos para os concellos. Nada, a ti. Moi ben, veña, bo día.